e maña comeza a Liga pro Santiago Futsal que estará unha temporada máis na máxima categoría do fútbol sala, unha categoría que é nova para sete dos xogadores que conforman o plantel desta campaña. O Magna Navarra agarda a mañana a súa pista o Santiago Futsal na que será a primeira xornada da Liga 2014-2015, unha campaña que se presenta complicada para os composteláns, pero na que non vai faltar a loita de sempre. O adestrador Santi Valladares conta con oito novos xogadores, dos que sete debutarán na máxima categoría. Por iso, a falta de experiencia é unha das principais características deste equipo. Non no é xa en cuestión de conceptos, no, sino en, en... En experiencia no? en muchas cosas se ve incluso que nos en propios entrenamientos nos faltan cositas con as que nos vamos a encontrar en los partidos pues a cada a cada momento manejar ese tipo de situaciones que todavía no manejamos en los, en las sesiones de entrenamiento pues nos en partidos se van a dar con otros que no somos os propios compañeros entoncesis onde posiblemente vayamos un poco más verdes pero o adestrador non hai outra fórmula que xogar partidos será a competición a que fagan mellorar o equipo O competimos de verdad como sabemos competir y como ya lo demostraron contra Burela o, o no va a pintar bien pero si bien es cierto que eso lo tenemos que ir mejorando también ¿no? en este aspecto tenemos un equipo con mucha calidad pero joven que viene de jugar en una, a un ritmo de intensidad muchísimo más baja que lo que requiere la primera división ¿no? y eso se coge a base de partidos fase partidos. Santi Valladares non poderá contar con Lucho, Hugo e Marci que ben están convalecentes ou ultimando a súa recuperación.